Martes pola mañá. Paula e Martín coñecen o pequeno Anxo, que acaba de nacer sen dificultades grazas a unha nova técnica de axuda ao parto practicada por Carmen, a súa matrona. Mentres eles gozan dese momento, Carmen comparte na rede con outros profesionais a experiencia adquirida. A mesma hora en Santiago, Elena, a pediatra de Anxo, asiste a un curso de actualización en reanimación cardiopulmonar na Escola de Simulación Médica Avanzada da Axencia de Coñecemento en Saúde, ACIS. Previamente, estas técnicas foron analizadas e validadas pola Axencia de Avaliación de Tecnoloxías Sanitarias de Galicia. Na Coruña, Pablo, investigador, e Roberto, un dos seus doutorandos, analizan con María, técnica de transferencia de tecnoloxía, a mellor fórmula para lograr que a nova vacina na que levan anos traballando chegue ao mercado internacional. Os beneficios xerados reverterán no futuro en máis recursos para o sistema galego de saúde, o que contribuirá á súa mellora continua e á súa sustentabilidade. Ao mesmo tempo, Silvia, responsable de proxectos europeos, lanza en Vigo unha proposta de colaboración con expertos de París, Copenhague e Ljubljana para aumentar a adherencia aos tratamentos e a autoxestión de pacientes crónicos. Grazas a esta iniciativa, Dolores, a avoa de Anxo, poderá pasar menos tempo no hospital e gozar do seu neto na casa. A Axencia de Coñecemento en Saúde nace para tecer e alimentar a rede na que todos os profesionais do Sistema Público de Saúde de Galicia se forman, investigan, innovan, comparten experiencias e interactúan coa súa contorna. Neste contexto, ACIS traballa para que o coñecemento flúa de forma eficiente nun modelo de innovación aberta e cunha clara visión internacional. En definitiva, así é a nova Axencia de Coñecemento en Saúde. Poñemos en valor o talento e o coñecemento para lograr a excelencia e a máxima competitividade no ecosistema sanitario galego. O resultado, a mellora continua no coidado das persoas. Axencia de Coñecemento en Saúde. Intelixencia colectiva para mellorar o noso sistema público de saúde.